Ábrese o prazo para inscribirse no programa de termalismo do Inserso. O Concello da Estrada recollerá dende mañá as solicitudes daquelas persoas interesadas en participar no programa de termalismo social do Inserso ao longo do ano 2010. Se a persona xa solicitou praza a tempada pasada e cumpría os requisitos do programa do Inserso, enviaráselle un formulario ao seu domicilio para renovar a solicitude. Se é a primeira vez que se accede ao programa ou non se solicitou a participación no ano 2009, os interesados deben realizar unha solicitude acompañada dun informe médico que xustifique a necesidade do tratamento. Os modelos de solicitude pódense conseguir a través do Departamento dos Servicios Sociais do Concello estradense. Os requisitos para participar neste programa son superar os 60 anos e ser pensionista da Seguridade Social por calquera dos conceptos posibles. É tamén necesario que os participantes poidan valerse por sí mesmos para as actividades cotiás e que precisen dos tratamentos termais solicitados sen que exista contraindicación médica para a recepción dos mesmos. A persoa solicitante poderá acudir acompañado do seu cónxuge ou parella sen que exista obriga de que ésta sexa pensionista. O programa de termalismo do Inserso ofrece estadías de 12 días que comprenden aloxamento e manutención en pensión completa, ademais dos tratamentos termais en cada caso que se prescriba polo médico do balneario. Os centros ofrecidos atópanse en todo o territorio de España e os beneficiarios do programa serán os que se terán que desplazar Os beneficiarios do programa terán que desplazarse aos establecementos termais polos seus propios medios. As estadías están organizadas en dúas quendas, unha primeira entre febreiro e agosto e unha segunda entre setembro e decembro. No primeiro dos casos, no prazo de presentación de solicitudes, remata o 15 de xaneiro, mentres que no segundo faino o 17 de maio do ano 2010.